Este foi o momento no que a Xunta de Galicia fixo entrega das chaves ás asociacións que ocuparán os locais do novo edificio de Benito Corval. En total, 28 entidades que se trasladarán ata aquí nos meses de verán para que poidan comezar a traballar no último trimestre do ano. Para que se poidan ir facendo as súas operacións de traslado, cando en todo o período, aproveitando este período de verao, para que unha vez que teña o edificio licencia de primeira ocupación, que está solicitada xa, se pode empezar a actividade como tal das asociacións, polo tanto pode empezar a disfrutar estes espacios que, por lo que se veu e polas moitas solicitudes que hubo, eu lamento e pido disculpas as que non puderon ser atendidas, pois era unha necesidade evidente, e, polo tanto, intentamos cumplilo, polo menos cumplir parte desta necesidade, esas 28 asociacións, da maneira máis rápida posible e que poidan disfrutar este edificio que xa dixemos que queríamos que tivera moita vida, tivera desde o principio. A Asociación Española contra o Cancro, a Fundación Amigos e Amigas do Camiño Portugués ou a Sociedade Deportiva Teucro. Estes son algúns dos colectivos que ocuparán os novos locais, pero tamén a Red Madre, unha decisión que foi moi criticada polo Grupo Municipal do Partido Socialista, que manifestou a súa oposición a esta concesión, unhas críticas que foron respondidas polo vicepresidente da Xunta de Galicia. Me sorprende pouco xa a intransigencia de algunhas formacións políticas, que creen que o feminismo, xa o decían no día de onte, o feminismo só é cousa dun partido, parece ser, ninguén máis ten dereito a falar deso, eu creo que xa está ben, hai que respetar as ideas de todos, pensar que, aínda que haya diversencia na maneira de pensar, tamén se ten dereito a pensar de maneira diferente, e, polo tanto, esa falta de respeto a que non pensa como eu creo que non debería ser de ningún partido político democrático. Alfonso Rueda tachou de incoherente a actitude da concelleira de Igualdade tras recordar que a Red Madre recibira axudas co bipartito do BNG e do Partido Socialista na Xunta de Galicia. Nos publicamos unhas bases, aquelas asociacións que presentaron millores proxectos, según ese baremo, a Comisión Técnica lles fixo esa adxudicación e o que se exixía era que estiveran legalmente constituídas e que cumpriran unha serie de condicionantes que cumplían. A mí me sorprende moitísimo, ademais, porque este tipo de asociacións, esta asociación recibiu axudas na época do bipartito, o cal supoño que naquela época cumpría os mesmos requisitos que cumplía ahora. Para falar de incoherencias, esa tamén. Recibiu axudas ante o bipartito, pero non ten dereito, ni sequera cumprindo os requisitos para ter un local na cidade de Pontevedra. As protestas ante esta concesión non se quedaron soamente no ámbito político. Un grupo de mulleres interromperon o acto de entrega das chaves ao grito de vergoña. Tenemos claro que vamos a volver, y si nos tenemos que llenar Benito Corval y hacer ruido, vamos a hacerlo. No vamos a permitir que 4 misóginos nos quiten el derecho a abortar y hacer nuestra vida como queramos. Dende a Xunta de Galicia aseguran que non hai motivos polos que esta fundación non poida obter un local, xa que cumpriu con todos os requisitos para facelo e obtivo unha das mellores puntuacións tendo en conta as bases e os baremos que estipulaba a Administración Autonómica.